Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda deste espazo das madrugadas desde os outeiros da nosa Galicia correspóndelle á magnífica escritora Carmen Martínez Coello, que dende Madrid, que é donde reside, está con nós a xente do redor. Nesta ocasión, Carmen regálanos no número 17 da nosa revista un precioso poema que co título Peregrinos terei o prazer de poñer voz. Peregrinos. Nómades viaxeiros por terras extrañas, en busca do pórtico da gloria. Vagabundos peregrinos, perseguidores de quimeras atávicas, que arden no seu cerebro en incendio inacabable, avivado pola calor do lume nas frías noites en bosque de chairas, baixo un ceo de estrelas fulgurantes, envolvidos en mantas, arrolados polo eco que trae de lonxe música, poemas e cantares, chamas afogadas tantas veces pola auga de inclementes choivas torrenciais que non logra extinguir o seu renacer constante. Ascetas camiñantes en silencio, por senllas trazadas no firmamento, por astros e constelacións. Coñecedores do idioma dos deuses, semideuses e centauros, criaturas mitolóxicas que transitan a inmensidade infinita da Vía Láctea. Non decaerá o seu afán nin a certeza, pisarán a última pedra, exhaustos escoitarán ao vento, salpicados pola auga e o sal do océano. Grazas, Carmen.